Organiza Concello de Noia. ¡Viva San Marcos! Hola, ¿qué tal? Contanos, ¿qué tal estades pasando? Pois moi ben, a verdad. O que pasa é que amenaza un pouco de chuvia, a ver que pasa. Contábasme antes que xusto acabades de chegar a hora, é a primeira festa vosa deste ano, non? Sí, a primeira, sí, a verdad. Sempre vimos todos os anos porque é unha festa que nos encanta. Pero o que pasa é que, claro, este ano non acompañou moito tempo, pero a verdad, estamos moi contentos, vamos a vir sempre todos os anos. A chuvia non saca nunca as ganas de festa, verdad? Si hai, siguen aí. Sempre, E vos de onde vindes? Somos de Muros. Non somos de Muros, sí, e vimos. Íbamos vir onte, o que pasa que o tempo estuvo moi mal, e por eso aproveitamos hoxe. E a pequena cativa que estivo xa nos cochiños ou que? Sí, xa foi algunha atracción. O que pasa que, claro, é un pouquiño... De momento ten medo, pero disfruta moito, ela tamén. Hola, chicas, ¿qué tal? Como vos chamades? Lucía, Xoana, Noa, Irene, Nerea. Vos que sodes as Spice Girls? Sí. Sí, estas son as Spice Girls. E que sodes de Noia, vides aquí a festa? de Noia, de Noia. E que tal, gusta a festa de San Marcos? Sí, pero mellor é de verán, A de verán cal? a de agosto. Sí, esa é boa, verdad? Home, moito máis grande. Pero bueno, esta será a primeira festa, sempre se ven con moitas ganas tamén, non? Home, Hai que disfrutar, pero é o tempo, que opinas de o tempo? bastante malo. Vos sodes de Noia ou vides a festa? nós somos de Noia. Todo o grupo de Noia? Bueno, algúns son de Lousame. Entonces ese sí que viñeron a festa. É dicir que viñeron a festa, sí. E que tal, moitas ganas de que viñera San Marcos? Sí, o que pasa é que o tempo non acompaña. Vos saliste de sonte? Sí, Onte si chovía? moito. Anímovos a que vayades a ver a Marbella. Vale. Eu veño á festa, E de onde ven? de Queiruga. De Queiruga. Entón imagino que non é a primeira vez que ves a San Marcos. No, de toda a vida. Festas agardadísimas, a primeira festa do Barbanza. Bueno, aquí a segunda, pois se foi festa en Aguiño outro día. E fostes? Hombre, a ver a panorama. Es unha festeira. Así me gusta, hai que vivir. Hai que aproveitalo. Esta noite cando para, pero que te diga, ahora se te dormirá, tengo cara mirada atrás. Que tal, festeiros e festeiras? Eivos dicir que teño a honra este ano de dar o pistoletazo de saída ao primeiro programa do noso xa coñecidísimo de Festa en Festa. E como o fago? Pois aquí, coa primeira festa do Barbanza, en maiúsculas. San Marcos de Noia, por detrás de min, as lexendarias Leilía. Imos vai ver como vai a festa por aquí. Ay, ala, ay, ala, ay, ala, ay, ala, Que tal, como está a festa? Moi ben, está moi animada. Se non chove, mellor.
Home, estamos esperando a ver que de momento o tempo parece que está respetando bastante. Sí, a ver, parece que é oso que non chove. Virades antes o grupo que Sí, está... algunha vez, xa viñeron máis veces aquí. E que tal, gusta vos? Sí, moi ben. E moitas ganas de festa este ano? Hai moitas ganas de festa. Estamos empezando, aínda queda todo verán. Sí, pero hai moitas ganas de disfrutar, pasalo ben. A xente parece que acude ás festas e moi ben. A ver, vexo aquí dous fans incondicionais de Leilía, non é así? Por supostísimo, dende que teño uso de razón, seguindo a Leilía en todos os escenarios onde teñen as súas actuacións. Que vos está parecendo este concerto? Xusto acaba de empezar, pero empeza forte, Eu xa empezo emocionándome, porque sabendo que estamos ante os derradeiros concertos, pois a verdade é que é inevitable, ainda que o pasemos ben, inevitable que nos veñan á cabeza os pensamentos do futuro, de que vai ser de nós sen Leilía, non? Estábamos falando antes e dicíades de que vos vides precisamente de un grupo de música tradicional galega. Podedes contar un poquinho, ti esa presidenta? Sí, pois nada, gracias a mulleres como elas, rapazas e rapaces como a nós, quixemos formar tamén cousas un pouco máis humildes que Leilía, pero bueno, intentar que a tradición non se perda e seguir adiante con todo isto. Vos de onde vindes? Eu da Pobra do Caramiñal, Como? de Santiago. De Santiago, como se chama o grupo? Arrancadeira. E por detrás temos unha representación. Aquí a medio corpo de baile, máis ou menos. Pero que lle está parecendo agora o grupo Leilía? O grupo sí, o grupo xa o conocemos de hai moitos anos. Son uns fenómenos. Gustache este grupo de... Gústame moito a música folk. Era a primeira vez que vedes Leilía? No, se levo varias veces. E máis son daqui de Noia, entonces sí. E que che parece? Como ves San Marcos este ano? Ben, o que pasa é que o clima está nos pasando unha mala pasada, pero bueno, de maravilla. E daqui, de Leilía, a ver a Orquesta Marbella? Totalmente. Non perdemos unha, non? Aproveito o día que veño, aproveito. Primeira vez en San Marcos de Noia ou non? No, moitísimas. Tiñamos moitas. Gusta vos esta festa? Moito. A xente de Boiro ten ganas de festa? A xente de Boiro moitas ganas de festa. Mira que en Boiro hai festa, pero si fai falta, sálese tamén a buscar por aí ou que? Tamén, nós imos a todos os sitios. E xa virades o grupo Leilía ou é a primeira vez? Eu é a primeira vez. E que che parece? Encántame. Vos está parecendo? Genial, nunca se escoitara, a verdad. Nunca se escoitara? No. E aparte, acaban de dicir que levan 34 anos na música. Sí, a verdad que sí, genial. Bueno, moi ben. Espectacular, Espectacular, a verdad. E que é o primeiro día que vides a festa logo? Sí, o primeiro día. E ides volver? A mellor, non se sabe. Estamos convencendo Leilía para volver. Ah, sí, moi ben, moi ben. A ver, que tal? Eu vexo que estades aquí bailando precioso. Contanos vos que sodes dun grupo de música. Sí, somos un grupo de música e baile galegas da Coruña que se chama Sotaquí. E levamos varios anos, pois iso, representando todo o legado que nos deixaron as nosas antepasadas. Vos de onde vindes? Da Coruña. Sodes da Coruña? Da Coruña, do barrio de Monte Alto.
e que viñestedes adrede a ver a Leilía. Ben, tivemos unha actuación hoxe pola tarde, convidáronos para as festas de San Marcos, entón parte do grupo, unha vez rematamos de actuar, nos quedamos a ver a Leilía, claro. Esa segunda San Marcos que paso aquí, eu sempre encantada de ver a música tradicional. E podo preguntarche de onde eres? Son de Estados Unidos, pero vivo en Noia desde 3 anos. E o teu galego, polo que vexo, é bastante bo. Sorpréndeme, enhorabuena. Bueno. A ver, tengo a sorte de vivir aquí, que ao final cosme moito toda esa cosa. E gustache a música tradicional de Galicia? Sí, eu encántame, ao final, a ver, o meu mozo está harto de ver todos esos grupos, pero é a primeira vez que veo esas mulleres. Está fenomenal, sí. Encántame. Vos estades preparados para ver o grupo ca cerveciña e coas pipas? Home, claro, vimos aquí a disfrutar de Leilía. Home, claro que sí. Que tal, que te está parecendo? Moi ben. Sí. A primeira vez en San Marcos en Noia? No, vai anos que non veño, pero non a primeira vez. De onde vides? De Santiago. Ah, sodes de Santiago? Santiago, viñemos nós aproveitando. E que tal, gustache Noia? Sí. E gustache Leilía? Sí, a verdade que sí, sempre me gustou. E gustache a Orquesta Marbella, que tamén está por aí? Hai que ir vela despois, hai que ir ver. Si me gusta esa es problema mío. No vivo de tu dinero, yo como mi vida contigo. Bueno, pois nós por aquí seguimos do concerto tradicional de Leilía e atrás, aquí a Orquestra Marbella, xusto detrás de min, preparadísimo xa para mover as caderas. A mí me apasiona el fútbol, la guitarra y la birra fría. Y si yo bebo, es problema mío. Nós somos de Boiro. Sodes de Boiro? De Santiago. Boiro? Que tal, a primeira vez en San Marcos? No, vimos todos os anos normalmente. A vos gusta vos vir a bailar ou a ver orquesta? A bailar e a ver a orquesta. Porque eu estaba mirando antes e digo, estes chavales teñen mitad animadito. Sí, aparte xa seguimos en varias festas tamén. Bueno, pois nada, a pasalo ben, a disfrutar. A verdade que sí, a veces aguanta a noite que parece que sí. Os vellos nunca poden faltar. O vos que sodes festeiros de verdade. Home, onde hai paus non se achas. E con quen ves a festa? Casca, miña señora, miña rapaza, as amigas, toda esta xente. Pero vos sodes un bo grupo de festa, de onde sodes? De Noia? Sí, daqui de Noia. A ver como bailades. Te quiero más y no te olvidas de mí jamás. Por eso más te quiero más. El cuerpo solo. Que tal? De onde sodes? Daqui de Noia. E que tal que vos está parecendo San Marcos este ano? Bueno, ben. Eu vexo vos animaditas, Sí. Pois nada, a pasalo ben e a mover o corpo. Claro. Ese ritmo que traigo para ya no tengo amigos por ti, dejaste abandonado en medio de la noche. Y ahora solo quiero ver. Por borracho y loco por la calle, me llama tu amiga, prefiero no darte detalles. Si vas con otro, mejor que no te falles. Ahora tengo a otra que ya sabe valorar. Vos sodes de Noia ou vides a festa? Vimos a festa. De onde sodes? De Ribeira. De Ribeira. E como anima a xente de Ribeira a festa? A ver, quero ver. Aparte, es la mejor orquesta que hay, es la Marbella. Gústache moito? Me
encanta, sempre vengo a verles cando puedo. A ver, enséñanos como bailas. Venga todos, izquierda, eso es. Vexo vos moi animado. Ainda falta máis. De onde Me queda unha pizza. Pero entonces a ver aquí nos saltamos. Ah, no. Vente cuando quieras. Sodes unha parella animada, así da gusto, A primeira vez en San Marcos. Es que yo soy de aquí. Ah, es de aquí. Entonces imagino que esta festa non vou la perder. Hombre, así se harán as bromas. Eu deixo vos o seu rollo que vexo que eles están pasando moi ben. É que eu vos vexo e digo, é que xa me apetece poñerme con estas dúas mulleres a dalo todo. Hombre. Que tal, como vos chamades? Yo me llamo Domi. Sodes de aquí ou da zona? No, somos de Ribeira. Ah, sodes de Ribeira. Que vos están parecendo as festas de Noia? Moi ben. Compáranse coas de Ribeira? Bueno, hai de todo. Pues bastante bien, me la estoy pasando bastante bien, la verdad. A primeira vez aquí? Sí, E que che parece o pueblo? pues bastante bonito, la verdad. E as festas de San Marcos? Bastante bien. Eu vexo que vostedes que animar un pouquiño, un pouquiño máis. Aquí en el lugar de siempre, donde recordamos, donde nos enamoramos, donde la ropa dejamos, seamos amor. Que vos está parecendo? Muy bien, sí. Llevamos poquito tiempo, pero bueno, bien. Acabamos de llegar. Acabades de chegar, pero é a primeira vez que vides a festa? Yo sí, él no. Sí, porque yo no soy de aquí. ¿De dónde? De Vigo. O teu acompañante que anda por aí escondido? De Ribeira. De Ribeira, xa máis de cerquiña, non? Sí, claro. É a primeira festa desta temporada de verán que vai... Sí, sí. Ben, estupendo. A pena é que onte choveu. Estropeou a festa. Bueno, onte podemos disfrutar hoxe o que non disfrutamos ayer. É máis o que queda de semana, non? Efectivamente. Bueno, eu deixo vos que, bueno, cortaivos un pouquiño o rollo, pero xa podes ir aí a bailar, a bailar, a bailar. Donde nos enamoramos, donde la ropa dejamos, seamos amor. Ven que yo te espero. Que tal, chicas? Eu vexo que estades a todo bailar as dúas, Dille, sí, estamos bailando. Sí. Gustache a festa? Sí. Eres de Noia? Dille, no, ¿de dónde son? ¿De dónde eres? Y otra mano atrás. Organiza Concello de Noia. Que tal, festeiros? Pois nós por aquí seguimos nestas festas de San Marcos de Noia, asistindo hoxe ao seu día grande, a feira cabalar e de maquinaria agrícola. Imos dar unha voltiña por aquí a ver que é o que vemos. Que viva San Marcos de Noia! Vinde todos a Noia, a millor terra! E a comelo pulpo! Estamos aquí con Pepe Pérez, concelleiro de Cultura, que nos vai a comentar un pouquiño como está indo a xornada de hoxe. Bueno, pois a verdade que é espectacular, con este tempo que xa merecíamos un pouco, que non fai calor nin chove, moitísima xente, xa desde primeira hora da mañán, máis de 100 cabalos en concurso,
Bueno, todo un éxito, como sempre, a feira cabalar, eu creo que é o máis importante destas festas de San Marcos. De onde veñen estes xinetes cos seus cabalos? Pois de todos os puntos de Galicia, porque ademais teñen como un concurso eles de varios puntos de Galicia, hai algúns tamén mexeron de Portugal, algunha xente de Asturias, de León. Bueno, Jacobo, que sabedes que conoce a todos, tamén se preocupa de chamar antes para que, bueno, pues que haxa moita xente, sea un éxito como está sendo. Veñen cabalos tamén daqui de Noia? Sí, sempre hai cabalos, sobre todo en andadura, bueno, o concurso que vai haber ahora aí, bueno, aquí sempre a xente ven, sobre todo, en andadura, veñen a cabalo das súas casas, do concello veciño de Lousame tamén moita xente, o sea que moi ben. Unha tradición, ademais, que en Noia se remonta xa fai moitos anos. Sí, xa fai máis de 200 anos desta feira, que ademais viña da parte de San Marcos, aí que hai unha capela que está en ruínas, que a veces, bueno, pues facemos un simulacro de como baixaba daquela o gando abaixo, había pues esa feira non tan importante, e agora intentamos pues manter esta feira cabalar. En que consiste exactamente o concurso? Que premios hai? Podes nos contar un pouco? Sí, a ver, hai moitísimos concursos, hai máis de 25 tipos de concursos, de andadura, de doma, bueno, hai moitos, teñen os premios todos os concursos, máis de 5.000 euros en premios. Ben é certo que a maioría da xente non ven por o premio, non? Que son premios pues, de 150 euros máis premio, senón que é xa unha tradición que acudan a, como che digo, a todas as feiras que hai en Galicia. Hai como unha liga, digamos, e, bueno, pues a verdade que todos veñen de todos os sitios. De feito, acabo de falar con un señor que viña de Mondoñedo, que tiña 90 anos e que leva vindo máis de 50 anos aquí, e son cousas que che emocionan, que che sorprenden, non? Que tan importante ven, sendo entonces este día grande, non? Que ao final é o día que cerra estas agardadísimas festas de San Marcos. Sí, a ver, o día importante realmente é San Marcos. Houber aí, bueno, pois unha dúbida se había que facelo no fin de semana, porque a xente non podía, xa se ve que manter a tradición do propio día é importante. E máis, hai concellos limítrofes nosos que collen día festivo hoxe. Eso quere dicir moito do que era a tradición cabalar e da feira que había fai moitos anos aquí. Invitamos a xente entonces de cara a futuros anos que veñan por aquí por Noia. Sí, home, por suposto. Eu creo que manter a tradición é o máis importante desta feira de San Marcos. Que vai a máis e que a quen lle corresponda que a coide. Aquí estamos con Xacobe Pérez, presidente da Asociación Pura Raza Cabalo Galego. Ben falado. E queríamos preguntar que tal está indo esta xornada, coméntanos un pouquinho. Bueno, mira, eu creo que nos tocou a lotería, porque o primeiro non chove, eso xa é o primeiro. Segundo, público a tope. E o terceiro, máis importante, cabalos chegados dende toda Galicia, máis dun 100 de cabalos que estaban preinscritos a concursar, que aquí viñeron, e tamén os centos de cabalos e de xinetes que atesoran pois esta feira, que veñen ou montados ou veñen andando cas familias, porque o bonito tamén é ver 3 generacións, os pais, os avós e os netos disfrutando, pois como neste momento, dun concurso de cabalos árabes, de yeguas árabes, de pura raza árabe, a exhibición de doma que acabamos de ver, o concurso morfolóxico da Copa Galicia de pura raza galega, que xa foi a primeira hora da mañán, cabalos e yeguas cruzados, ponis, e agora ven tamén un plato forte que é a andadura galega, cunha participación moi alta de xinetes de Ferrolterra, da comarca de Ferrolterra. Unha participación, como digo, extraordinaria, fantástica, un ambiente tamén de maravilla, e gracias a Deus, de momento sin ningún tipo de incidencia. De onde veñen todos estes cabalos? Bueno, todos non o sabemos, pero sí a maioría pois veñen da comarca do Barbanza, de todos os concellos que regan a ría de Arousa e a ría de Muros e Noia, e tamén no día de hoxe hai gandeiros que proceden moitos, falamos máis de 30, sobre todo os temas da andadura de Ferrolterra, de Narón, de Ferrol, Valdoviño, San Sadurniño e toda esa zona, e tamén viñeron xinetes de Carballiño, de San Amaro, Ourense, e ata viñeron xinetes de Viveiro, de Lugo, que xa hai que ter afición, para pedir o día e para poder vir pegándose un madrugón grande
5:30, 6 da mañán, e estar aquí ás 10 da mañán, que era cando empezou a competición morfolóxica. Quero destacar a exhibición de doma que, por gentileza do programa europeo FEADER, Europa Inviste no Rural, se quiso facer en colaboración co Concello de Noia e coa Asociación Pura Raza Cabalo Galego, como digo, promoción da raza do cabalo autóctono de Galicia en alta escola e doma clásica, e agora imos a ver a práctica deportiva, que é un xeito de andar os cabalos, andadura de 2 tempos e 4 tempos, andadura serrada e chapeada, que, bueno, se vai a desenvolver de seguido. Pois nada, sin máis, vamos para ali a ver como acontecen os feitos, non? Perfecto, pois imos aló a medir os tempos e as faltas. Penso que tes un dos cabalos máis bonitos de toda a feira. Bueno, primeiro nada, moitas gracias. Como se chama este cabalo? Este cabalo chamase Prodigio. Estuvemos vendo que antes fixo unha exhibición preciosa. Bueno, ainda está un pouquiño verde, que é un potro moi novo, pero bueno, pouquiño. Cantos anos ten? Fai 4 anos só para o verán. Bueno, chicos, pois nada, pasalo ben. Venga, moitas gracias, a vos tamén. Pues muy bien, hay mucha gente, está divertido, los caballos son preciosos y muy bien. ¿De dónde vindes? Pues venimos de Ponte en Afonso, Sierra de Utes. Aquí ao lado, entonces non será a primeira vez que vides a ver a... No, vengo todos los años a la feria, así que muy bien, la verdad que encantada. Estas 5 mulleres que viñeron aquí que non se podían perder a feira a cabalar, non? Home, é que somos de Noia. E se somos de Noia temos que vir ao San Marcos. Que é unha tradición, verdad? Hombre, de toda a vida, eu desde que era niña que ainda non tiña uso de razón. O día de San Marcos era cando baixaba, era festa. O día máis grande. O día máis grande, sí. É que lle están parecendo os cabalos? Preciosos, preciosos. Hai moita variedade, verdade? Sí, agora hai uns máis autóctonos de aquí que están recuperando esa raza. E vos viñestes a vela? E nós viñamos, eu xa vivei de frente. Bueno, ladiño, entonces... No... xa podía velos desde a ventana, pero gustábame estar no mogollón. A mí gustaríame saber, montou algunha vez a cabalo? Ai, eu non. E se lle din hoxe, mira, montas a cabalo, atreverías? Pois si cadra si, pero non me dan as pernas, miña nena. Ahora cada tempo cada edad ten a súa... Bueno, pois agora con velo xa nos conformamos. É que para o ano esteamos aquí xa é o millor. A ver esta rapaza de Noia que non se podía perder o evento. Home, claro, estamos en festas e hai que aproveitar o bo tempo. E aparte, que deixastes o traballo para vir aquí ou? Non, vou traballar de tarde. Eso está ben. E ben acompañada, polo que vixo. Home, claro, con este churumbel. Que é a primeira vez que vides aquí a feira cabalo? No, vimos todos os anos. Este rapaz montou algunha vez a cabalo? Dille, sí, todos os días na casa do abuelo. Ah, sí? Hasta os máis pequeniños veñen a feira a cabalar. Sí, non la perdemos nunca. Eso desde aquí de Noia. Bueno, yo soy de Albacete, pero llevo viviendo ya aquí 17 años. ¿Y qué te parece esta feria? Bueno, es preciosa, ¿eh? A nosotros nos encantan, mis hijos montan a caballo. Sí, y no la perdemos nunca, ya te digo, es sagrada. Hai moitas razas, verdade? Moitos exemplares de cabalos. Sí, hay uno blanco en concreto que es precioso, anda por ahí el caballo albino que es impresionante. Entonces estes rapaces que están aquí, imagino que medo aos cabalos ningún, verdade? Gustache montar a cabalo? Sí. E a ti gustache tamén? Sí. E cando, dende que idade estades montando a cabalo? Desde este año. Ah, empezastes este ano a montar a cabalo? Sí. E cal é o teu cabalo favorito? Chubia. Que vos está parecendo o día? Bueno, o día ben. Aquí estamos encantados, o que queira calor que vaya por o sur. E aparte, jova, estamos encantados e o tempo está acompañando, non? Sí, señor, o tempo é maravilloso. Temos agua, temos unha boa temperatura, temos de todo. Aquí en Galicia temos de todo, non? E aquí as Rías Baixas é unha maravilla. Vos que sodes de Noia? No, a miña muller é de Boiro, levamos 52 anos casados, e eu son de Rianxo, eu son rianxeiro. Pero bueno, vivo en Boiro, non? Cerquiña, casi podemos vir andando. Primeira vez na feira a cabalar en Noia? No, que va, todos os anos. Gustache as festas de Noia de San Marcos? Sí, moito. Más que os cabalos o polvo, pero... A ti tamén és dos que veñen aquí a comer o polvo? Home, pois non ten mérito.
A excusa ao final veñen sendo os cabalos, Claro, tamén, xa pola mañán. Ti eres como algún que lle preguntamos antes que veñen aquí a comer o pulpo, non? No, a comer o pulpo non, o día de hoxe non como pulpo, vou comer ao outro lado. Entonces, bueno, que tal San Marcos en xeral, non? Non, ben, San Marcos é como sempre, unha festa única, unha feira única, vamos, para min. É unha feira aparte moi agardada pola aquí, non? Ao ser a primeira do Barbanza. Claro, o único que boto de menos é que non é só toros, como botou a vida, como había antaño. De sempre. De sempre. Eran os primeiros que había en Galicia máis a Pascua en Padrón, non? Que tamén había. Pero bueno, aínda así, sin os toros, estáse a manter como unha boa festa. Por supuesto, hombre, faltaría máis. Que vos está parecendo esta exhibición? Moi ben, moi ben. Jolín, hai un montón de xente, un montón de participantes, está de maravilla. De onde vindes? Bueno, eu son de Noia, pero vivo en Tapia de Casariego, en Asturias. San Marcos non se perde? Home, no. Hai que volver sempre a casa para o San Marcos. Ben, o ano pasado había algún máis, pero a min encantanme. Son tan bonitos, tan feitiños, tan así, encántame ver. Algúnha vez montou a cabalo? Moi de pequena. E teño ganas, que ten a miña filla unha amiga que ten nun hipódromo, se chama. E vou a veces alá e dixo, teño que subir un día. Igual hoxe é o día, Non, porque é alambrión. Maravilla, é moita xente, é poucos cartos para comprar. E cantos anos, a mí gustaríame saber cantos anos, dende fai canto vides aquí a esta feira? Sempre. Iso canto pode ser? Pois mira, non che podo dicir os anos que teño eu, porque claro, eu viña cando tiña 6 anos, pois de 78 anos. Madre mía. Así que mira, pero non era aquí, Onde se facía? Non, antes facíase no centro, contra lá, donde agora o xardín, da Alameda para atrás, era antes a feira. E aquí eran fincas, aquí eran todo fincas. É que hai moitos exemplares hoxe aquí. Sí, moita maquinaria, non? Agora, antes eran os bois e as vacas e os porcos, agora todo é maquinaria. Estamos aquí con Santiago Freire, alcalde de Noia. A mí gustaríame saber que tal foi a xornada de hoxe, que tal foron as festas de San Marcos ao final en xeral. Bueno, eu creo que a xornada de hoxe a asistencia de público foi masiva, foi un éxito, a climatoloxía foi aguantando polos pelos, pero conseguimos celebrar o concurso equino sin choiva e todas as actividades que se viñeron desenvolvendo, a pesar de non ser a climatoloxía máis favorable, pois resultaron con bastante asistencia de público. Eu creo que son, digamos, 5 días de celebracións que tiveron unha chegada importante de visitantes, de veciños e veciñas tamén de Noia, e creo que podemos facer un balance positivo. Tamén eran moitas as actividades, tanto en horario de mañán, tarde e noite, e creo que esa gama de actividades pois permiteu que a maioría do público pois tivese algún espectáculo ou algún evento do que poder participar e no que entendo que se sentiron a gusto. Bueno, e falando de hoxe, non? Que ao final é o día grande de San Marcos. Sí, é unha tradición que se ven mantendo dende fai moitos anos. Antes tiña un enfoque máis orientado hacia a feira de vacuno, porcino e demais, non só a feira equina, pero neste momento pois creo que o principal reclamo que ten San Marcos é este concurso equino, todo relacionado digamos, as distintas modalidades que participan, as distintas categorías, a entrega de premios e tamén a maquinaria agrícola que se expón na zona de San Lázaro, e creo que, bueno, pois fai que sexa unha feira atractiva para a maioría dos visitantes.
podemos decir que hai xa prácticamente unha recuperación do ambiente e do público que viña a Noia tradicionalmente nas festas de San Marcos. En Noia, onte foi festivo local, precisamente para vinculalo ao fin de semana, e hoxe pois é festivo local en Lousame e noutras localidades da contorna, e sobre todo a xente que é aficionada aos concursos cabalares e tamén a maquinaria agrícola, pois, inda que non sexa festivo, pois utilizan esa excusa para vir ata San Marcos, tomar o pulpo e disfrutar desa tradición xa secular. Non te perdes polo que vexo o Día Grande de San Marcos? No, non me perdo, isto non me perdo nunca, nunca. Que che está parecendo? Isto moi bonito, todo moi bonito. Unha tradición. Estou aquí con... Sí, hombre, estou con estes señores que son espléndidos, tamén son amigos nosos, estamos todos por aquí. Home, eu vexo ademais que, bueno, estades comendo as vosas racionciñas de pulpo e acompañada... E logo vos non ides tomar unhas racionciñas de... Pero que me queres invitar? Hombre, se fai falta, sí. Mira, ahora cando acabemos vimos para aquí e sentámonos con vos. Te invito porque eres moi guapa, Moitas gracias. Bueno, está bastante ben, está bastante ben. Non se pode vir a San Marcos a ver os cabalos en despois tomar o pulpo, non? Iso é normal, por iso estamos aquí, pero eu estou agachando isto porque despois venme que non debe. Eu teño que levar a roda para a casa. Xa, pero é que o pulpo hai que acompañalo ben, non? Claro, con ajo non baixa. E con que o está acompañando usted? Pois mira, con rías baixas. A ver, pode coller a botella e enseñar? Sí, mira. Está bo. Traxemos os cabalos, mas viñamos comer o pulpo e malo viño. A primeira vez por aquí por San Marcos, en Noia? Toda a vida. Toda a vida aquí. Toda a vida. Vos que sodes irmáns ou amigos? Somos primos. Somos primos. Sodes familia e amigos? Sí. Os tres ven acompañados logo hoxe por aquí. Home. Que tal, chicos? Vexo vos cun traballo apuradísimo. Como está indo a xornada? Bueno, vai indo ben a cousa, apurada. Estáse vendendo, verdade? Si, a xente ten gana de pulpo e de vir de festa. É unha tradición, non? San Marcos... San Marcos sin pulpo non sería nada, sin pulpo e sin cabalos. É que eu penso que para moita xente xa, bueno, non dicilo non, pero os cabalos igual son unha pequena excusa para acabar aquí na pulpería con vos. Home, eu creo que sí, pero bueno, os cabaliños tamén por aquí hai moita afición e a xente gustañe. Bueno, chicos, pois nada, a seguir traballando. Vale, veña, gracias. Eu vexo que hai xente que acompaña o pulpo cun viño tinto, vos mellor co blanco. Un blanquiño, sí. Un blanquiño menos é mellor. Non hai como finalizar as festas de San Marcos cun bo polvo e un bo viño aquí. Bueno, a ver, o viño está bo, o pulpo está bo. E despois o día, polo momento, vai aguantando ben e tamén o pasamos ben. Vistes antes os cabalos? Sí, sí. Que lle pareceron? Ben, moi ben. Estuve un pouco tempo, Estuve un pouco tempo. Vos que sodes daqui de Noia ou vides de fora? De Porto do Son. Ah, bueno, de Serguiña. Serguiña de Porto do Son, e viñamos a dar unha voltiña, mirar a tomar o pulpo, e agora xa non vamos a ir para comer. Bueno, chicos, pois nada, pasalo moi ben, vale? Gracias. Que non se diga, nós vimos a traballar, pero é que o polvo da festa de San Marcos, aquí hai que probalo.
Bueno, festeiros, vos ben vistes que eu xa veño comida e agora só me queda despedirme de vos, pero só ata a vindeira festa. E non me vou daqui sen lembrarvos que se queredes que vayamos aí a gravar a vosa festa, tan só tedes que chamar ao 986 710741 ou ben enviar unha mensaxe ao correo de festaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos moi prontiño. Organiza Concello de Noia.